Pois descubrín que os meus xenes eran emprendedores dende que me apetecía ter o meu propio traballo, o meu gusto polo mundo dos libros, o meu gusto polo mundo das librarías. Traballei fai 20 anos e quería poder ter algo meu. A ver, penso que as galegas e os galegos somos loitadores e loitadoras. Me imagino que, que ven de serie, que ven no xen noso, non? Pois, como ves, teño unha libraría, me adico ao mundo do libro, pero tamén quero facer do meu espazo tamén un espazo un pouco máis cultural, un pouco máis amplo, e poder mezclar diferentes actividades co mundo do libro. Pois eso, cando xa traballei anteriormente neste mundo, enganchoume. Eu tiña un xefe que decía que o mundo do libro é como un bicho: si te pica, pois xa é para toda a vida. Se non te pica, pois é mellor que o deixes. E a min picoume, entón, pois dende ese momento xusto cando marchei para desenvolver outra actividade, sempre pensei que este era o meu mundo, non? Entón, este ano, no traballo que estaba, decidín que xa se había esgotado o tempo de traballar aí, as ilusións, e que era un momento. Entón empecé a mirar posibilidades de facer un soño realidade, e aquí estamos. Eu son unha empresa pequeniña todavía, porque abrimos as portas o 21 de maio, é dicir, que levamos 7 meses escasos. Pero sí que xa estamos nun punto xa non de tanta tolería, de tanta ebullición, senón de un pouquiño de máis calma, e de ver, intentar adecuarnos un pouco ás necesidades dos meus e das miñas clientes, e ver un pouquiño se o soño que estaba montado se forma realidade e como se forma realidade, camiñando pois pouquiño a pouco, e xa che digo, en 7 meses todavía. Porque é a miña lingua, é a miña lingua materna, é a miña cultura, é todo. Entón é como unha nai que claro, que ten que axudar a súa filla neste momento, e penso que por eso, non? Porque dame todo, teño todo en galego. A ver, a palabra que engloba todo o que é este mundo, eu penso que é a cultura. Unha expresión non sei dicirte moi ben, non sei. Claro, porque é a nosa lingua, é a que temos que potenciar e defender e traballar nela para que chegue a máis sitios, non?